O Goberno Municipal levará ao próximo pleno a proposta da Comisión Heráldica da Xunta de Galicia para aprobación do novo escudo e bandeira do Carballiño. A CIGA recolleu firmas esta fin de semana no Carballiño en defensa dun sistema público de servizos apoiado polo Bloque Nacionalista Galego. Compromiso por Galicia solicita unha comisión intermunicipal formada por os concellos de Maside, San Amaro, Cenlle, Amoeiro e Punxín. Ola, que tal? Moi boa noite. Comezamos unha semana máis e facémolo como xa é facendo un repaso polos datos da pandemia do coronavirus. Aquí na comarca do Carballiño únicamente temos dous concellos que resistran casos o resto están libres de COVID-19. E son os concellos do Carballiño con 14 contasiados e o concello do Irixo con 6. A comarca baixa o seu número total de casos activos de coronavirus ata os 20. A evolución manténse pendente dos casos do Carballiño e o Irixo, os únicos concellos que contan con casos activos neste momento. O Carballiño baixa un contagio para contarose con 14 casos activos e o Irixo, que comezaba cun brote familiar con 5 casos activos, despois sumaba 4 casos máis grazas ao cribado programado polo Sergas. Pois ben, conseguiu conter estes contagios Esta pasada fin de semana baixaba ata os oito e hoxe reduce os casos en dous menos para contar cun total de seis positivos. Mas ide que tiña un caso activo, esta fin de semana quedaba libre tamén de COVID-19. os veos de máis concellos como a Boborás, San Cristóbo de Cea, Beariz, Piñor, Punxín e San Amaro están libres de coronavirus. Na comarca do Ribeiro tamén hai sete concellos que non resistran ningún caso de COVID-19. Neste caso, temos tres concellos con contasiados o de Cortegada, que volve a ter seis despois de ter un descenso esta fin de semana, e os concellos EBA de Ribadavia e Beade que teñen cada un dous contasiados. Cortegada conta hoxe con seis casos activos, dous máis ca onte logo de descender esta fin de semana. A evolución deste Concello volve a preocupar duplicando os casos nun día logo de superar un brote a pasada semana. Hoxe presenta o máximo da comarca do Ribeiro. Rivadavia situase nos dous positivos, un caso menos ca onte. O Concello de Bea de Conta con dous casos activos, os mesmos que na xornada de onte. Lembramos que este Concello conseguiu reducir os sete casos que o puxeron en en alerta e en nivel máximo durante un tempo que foi o único concello en nivel máximo en toda Galicia e que, hoxe xa, non está nese nivel de alerta tan alto. Os demais concellos, como Aleiro, Arnoia, Avión, Carballeda de Abia, Castrelo de Miño, Zenlle e Melón, están libres de COVID-19. Se nos fixamos nos datos a nivel comunidade non son vos. Esta fin de semana Galicia aumentou o número de casos activos de COVID-19 en preto de 200 máis e tamén medraron os ingresos nos hospitais tanto en Pranta como nas unidades de cuidados intensivos. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 113 positivos novos de COVID-19, facendo que restadas as altas, os datos totais pasen os 2316 cun leve ascenso de preto de 200 casos nesta fin de semana. A presión asistencial resistra un ascenso de ingresos. O se hai 30, son 4 máis dende esta fin de semana, na, eh, persoas na unidade de cuidados intensivos, 30 nas UCIs. E en Pranta temos 155 persoas, 14 máis dende esta pasada fin de semana. En a área sanitaria de Urense, Berín e o Barco de Valdeorras, a xornada amosa tamén un leve repunte. O se hai 12 contagios novos, restamos as altas e a cifra sobe en 37 casos ata os 149 casos totais, cunha fin de semana tamén de ascenso. Os hospitais presentan tamén un crecemento. Temos 14 persoas hospitalizadas en Pranta nos tres hospitais da provincia, con cinco máis, e iso sí, mantemos dúas persoas nas unidades de cuidados intensivos. E segue a campaña de vacinación fronte ao COVID-19, Ourense vai a vacinar a preto de 5.000 persoas entre maña martes e o mércores e o vai a facer entre os hospitais, os centros de saúde e Expo Ourense. Dende o Benres o domingo pasados, a área sanitaria administrou case 11.000 primeiras doses máis. De las 2.500 foron de AstraZeneca para persoas de entre 60 e 65 anos e 8.225 doses de Pfizer para persoas de entre 75 e 79 anos. Esta semana prosegue a campaña de vacinación tanto nos grandes espazos como nos centros de saúde. Maña martes en Espourense serán vacinadas 3.420 personas persoas. No centro de saúde do Carballiño están convocadas 135 persoas e no centro de saúde de Ribadavia 125 persoas. Para falar de que o Goberno Municipal do Carballiño vai a levar o Bindeiro Pleno a proposta da Comisión Heráldica da Xunta de Galicia para aprobar o novo escudo e a bandeira do Carballiño. Tras a remisión o Concello do Carballiño da proposta da Comisión de Heráldica, adscrita a Consellería de Presidencia da Xunta de Galicia sobre o novo escudo e bandeira oficiais do Carballiño, o Grupo do Goberno Municipal levará esta proposta ao próximo pleno para a súa aprobación. A proposta da Comisión Heráldica sintetiza a simboloxía histórica do Carballiño, dous osos erguidos como símbolo da pertenza ás terras de Oseira, Un carballo con 16 follas en representación das parroquias que conforman o municipio e as ondas de abaixo alusivas á riqueza fluvial e termal que caracterizan o carballiño. O escudo é de ouro en cor amarelo e sobre ondas de azur en azul e prata en branco, un carballo arrincado de sinople en verde, cos dous osos o natural empinados o seu tronco, o timbre a coroa real pechada. E a bandeira está partida o centro, o asta o pano amarelo co carballo arrincado de verde e os dous osos na súa cor natural empinados o tronco e o batiente de azul con catro ondas de branco. Espazo Común pide o Goberno Socialista do Concello do Carballiño que deixe de abusar dos traballadores temporais. A formación asegura que os barredores a servizo do Concello do Carballiño a día de hoxe están todos eles contratados a través das listas de persoal temporal e aseguran que foron os grandes esquecidos nos pagos por productividade o persoal máis exposto nos tempos de confinamento. No mesmo mes de setembro, afirman que se lles baixou o salario mínimo a retribución salarial, obviando estipulado no convenio colectivo. Aseguran que tampouco se respectan os seus dereitos recollidos nas diferentes legislacións e no convenio os descansos e compensacións por festivos traballados. Espazo Común demanda que no futuro eviten estas situacións e cumpran coestipulado. E seguimos a falar de traballadores porque esta mañá un operario do polígono industrial do Carballiño resultou ferido o caerlle unha peza metálica. Un operario foi trasladado en helicóptero medicalizado ata o Hospital de Urense despois de caerlle en riba unha peza metálica de grandes dimensións mentes traballaba no polígono industrial da Oceira. O 112 recibía alertas 9 desta mañá cando o alertante solicitaba xuda médica para un traballador que fora golpeado nunha extremidade por unha peza metálica de 2 metros de diámetro. O 112 solicitou a participación dos bombeiros do Carballiño ante a posibilidade de que o traballador se atopase atrapado A CIGA recolleu esta fin de semana asinaturas no Carballiño en defensa dun sistema público de servizos apoiados polo Bloque Nacionalista Galego. A Central Sindical da CIGA instalou unha mesa na Praza Mayor do Carballiño este pasado sábado dentro da iniciativa popular que están levando a cabo por un sistema público galego de servizos de atención ás persoas. Tal como indica CIGAL, levan anos denunciando a situación tanto laboral como asistencial das residencias da terceira edade dos centros de día, dos centros de atención a diversidade ou dos servizos de asuda no fogar. Esta recollida de se pretendeu chegar ao Parlamento reclamando un sistema público de servizos. Antes de nada, teño que agradecer aos compañeros do bloque de aquí do Carballiño que nos axuden nesta campaña que o que pretende é eh recoller firmas para unha iniciativa legislativa popular eh, reclamando un servicio público de atención ás persoas maiores. Isto eh, está motivado, bueno, acabamos de ter unha experiencia que é a, a experiencia do COVID, donde eh, as persoas, en especial as persoas maiores e nas residencias, pois eh, realmente foi un verdadeiro, un verdadeiro escándalo e foi eh, unha verdadeira desgracia. Por tal motivo, eh, eh, o, es, o, estamos, eh, queremos levar ao Parlamento que se faga un sistema público de atención donde englobe toda a asistencia, non é solamente as persoas maiores, senón que iso que se trata é de un sistema público, non privado, que obedezca a intereses do, do, do povo e non a intereses de lucro que, que, pode ser, que poden representar as, as empresas privadas, e o que pretendemos é englobar as residencias, os centros asistenciais, o, o, os centros de día eh, o os, os servicio de, de comedor e pretendendo que eso se englobe, que se teña unha visión global e que eh, por un lado se, mm, sendo un servicio público hai garantía de que as prestacións van ser millores e por outro lado o personal que atenda a esas personas desde o momento en que se trata dun servicio público eh, eliminaríase esa superexplotación que están sufrindo os traballadores que están en este tipo de centros. Compromiso por Galicia ando Concello de Punxín solicita unha comisión intermunicipal entre os concellos de Maside, San Amaro, Amoeiro, Cenlle e Punxín para falar de problemas comuns a todos eles. Compromiso por Galicia presenta unha moción pensando nas cuestións comuns como a infraestructuras de comunicación, abastecemento de auga, programación turística consunta, planificación de servizos culturais educativos, sanitarios ou medioambientais. Compromiso por Galicia de Punxing entende que a Alcaldía debería remitir un escrito con estas necesidades da posta en común de esforzos os alcaldes dos concellos limítrofes San Amaro, Cenlle, Maside e Amoeiro para propoñer a creación dunha comisión internacional intermunicipal coa finalidade de tratar de forma consunta e regular a búsqueda de solucións os problemas comuns que lles afectan para mellorar a vida dos seus veciños. Eh, entendendo que hai cuestións que nos afectan, os concellos de alrededor, eh, como ven Dixetxer, Cenlle, Maside, San Amaro, Amoeiro, eh, que, os concellos que nos afectan, a Rode de Punxín, pues, necesita tomar decisións eh, en conxunto porque afectan a, a toda incluso a máis, incluso a máis, podrías eu, eu sempre abogo por unha por unha estrutura de comarca. Eu entendo que os concellos deben existir, pero penso que a comarca e ese organismo de, de comarcal que se creou pois pues politizouse moito e non funcionan, porque a mitad dos concellos do PSOE e a mitad dos concellos do PP van por separado e é unha pena, porque a política comarcal é moi importante. Pero, bueno, ceñíndonos ao caso que me pregunta de sí. efectivamente, eses concellos, ese concello eu creo que ten, deben reunirse, deben reunirse os alcaldes ou os equipos que nombren cada alcalde para, pois, pues, dunha maneira regular, tampouco, pero dunha maneira regular, pois, pues, un par de veces o ano, tal, pois, pues, eh, tratar eses temas que, que, que son comuns, non? E que hai que levar normalmente, porque os concellos son pequenos, non teñen, non teñen autonomía económica e normalmente son hai que levarlos a institucións maiores, claro. diputación, xunta, e, e incluso calquer ministerio ou incluso a Unión Europea. Entonces, en nesa, nese nese, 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 tema, nese entramado que acabo de, de comentarlle, é donde esta moción trata de buscar ese apoio do equipo de goberno municipal de Punxín, esperemos, porque non apoia nunca nada, eles están a, a, a olvido bardos, non? pero bueno, eh, non vai ser por insistencia, a oposición está para eso, non? Ademais deste tema, o voceiro de Compromiso por Galicia en Punxín, Eladio Fernández, falarán o noso espazo de entrevistas a Cotío esta noite doutros temas, como as tensións co equipo de goberno e sobre a situación da Fundación Benigno Quiroga. A xunta xa non sabe que facer, porque, claro, estálle, estálle a valedora de povo preguntando ese procedimento como foi, non me informa. Está metido nun callejón sin salida, estánlle dicindo ao do Concello, aí acaba de con este tema que nos está molestando. Bueno, vou a seguir, por suposto, vou a seguir, e xa lle digo... Eu son abogado, non teño problema. Como os colla, xa lle dixen no último pleno, como colla no mínimo para poder demostralo, vostedes van ir a ir ao xulgado. Por que? Porque, porque non, non, se pode xugar ca, ca, co patrimonio e co, e, ca, e ca co patrimonio dos cidadanos e da voluntad do fundador. Que pasa? Que como tamén son abogados, sei que hai que demostrar as cousas. Claro. E hai que ter as pruebas. E as pruebas si e son moi hábiles. Pero bueno, ando, ando buscando. Non lle descarto que en breve E traigo unha nova sobre ese, sobre ese particular, por suposto ca mellor intención. O Concello de Boborás publica a convocatoria para a contratación de catro traballadores para servizos múltiples. Boborás fixo públicas as bases para a contratación de 4 traballadores para prestar servizos como peóns de servizos múltiples. O contrato será laboral temporal a xornada parcial con 30 horas semanais e cunha duración de 9 meses. O lugar e o prazo de presentación das instancias será no registro do Concello de 9 da mañá a 2 da tarde durante o prazo de 5 días hábiles contados a partir de mañá. O Concello de Rivadavia vai a converter nunha praza pública un solar que está na zona monumental e que se utiliza como aparcamento. O Concello de Rivadavia creará unha nova praza pública recuperando un antigo solar usado como aparcamento. Rivadavia gañará un novo espazo público situado estratégicamente na zona monumental. Está a carón dunha das entradas ao auditorio do castelo e a muralla medieval da Porta Nova. Para conseguir a recuperación deste espazo, o Concello logrou a cesión deste solar e amosa o seu agradecemento polas facilidades postas pola familia Herdeira. O propietario originario foi Manuel González González, O Serronco, un veciño de Rivadavia que foi represaliado por republicano, e morreu no penal da Illa de San Simón nos anos da represión falangista. O Concello de Rivadavia oferta 12 postos da Praza de Abastos para a súa ocupación. O Concello de Rivadavia vende a aprobar a oferta de varios postos na Praza de Abastos. Os postos ofertados son 12, distribuídos entre a planta baixa e o semisótano. Todo aquel que estea interesado pode solicitar e as bases completas están de xito público na página web do Concello. As tasas a abonar serán en función do tamaño e da situación do posto. Dende o Concello queren ofrecer este espazo céntrico e referencial no comercio local e que é unha boa oportunidade para emprender un negocio. Ademais, o Concello asegura que ten intención de acometer melloras nestas instalacións. O Partido Popular de Ribadavia denuncia que o Goberno Municipal Socialista deste Concello utiliza canles oficiais para mentir os veciños. O Partido Popular de Rivadavia denuncia que o actual goberno está empregando as canles oficiais do Concello para mentir a cidadanía. Entre as cousas que destacan están que se negara que xa existía un convenio con Confederación Hidrográfica para o arranxo do saneamento de San Cristóbo, aprobado polo Pleno DIN no mes de maio de 2020, que se negara tamén a existencia de un preacordo con a DIF para a cesión das vivendas da estación de tren para a construcción do albergue Estación Liberdade, cando aseguran dende o Partido Popular que hai documentación que o acredita. Ou tamén critican que o Goberno Socialista ocultara que a subvención do IDAE foi un proxecto aprobado pola asunta do Goberno Local o 15 de suño de 2020 e ratificado polo Pleno tamén cando estaba ainda gobernando o Partido Popular en Rivadavia. A Asencia da Protección da Legalidade Urbanística asume as competencias de inspección e de sanción no Concello de Cenlle. A Asencia de Protección da Legalidade Urbanística asumirá as competencias en materia de inspección, sanción e restablecemento da legalidade no Concello de Cenlle. O alcalde, José Manuel Rodríguez, asinou o seste convenio. Ademais, o resedor do Concello de Piñor, José Luis González, tamén formalizou o acordo para ampliar as actuais funcións da esencia no municipio. A integración na esencia permite a delegación das competencias de sanción e regulación urbanística relativas a que las obras que se executen se en licencia. A APLU comprométese a transferir os concellos o 10% das multas ata un máximo de 30.000 euros anuais. Cortecada e a Xunta de Galicia valoran a posibilidade de declarar unha área de rehabilitación integral no centro do municipio. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda e o Concello de Cortegada analizan a posibilidade de declarar unha área de rehabilitación integral neste municipio co objetivo de impulsar accións de recuperación do patrimonio xa construído dentro do ámbito seleccionado. Durante unha videoconferencia, a Conselleira Ángeles Vázquez e o alcalde Abelino de Francisco abordaron a intención de iniciar os trámites unha ARI e un ámbito municipal de intervención delimitado no que se prevé a rehabilitación de edificios e vivendas a iniciativa dos seus propietarios, a execución das obras de urbanización de espazos públicos por parte dos concellos e a construcción de edificios en relevo doutros. Este ano, parece que sí, o Bindeiro 5 de Suño terá lugar en Rivadavia a quinta edición do Festival do Ukelele ou UKP Day, que o ano pasado tivo que ser cancelado pola pandemia. Despois de cancelar a data do 2020 debido á situación sanitaria, o festival volve este ano cun formato reducido e seguro, focalizando as actuacións no Auditorio do Castelo. O catalán Enric Montefusco e os galegos Neboa son os artistas convidados para esta quinta edición que volve a apostar pola exclusividade de dos concertos. As entradas foranse á venda en breve e terán un custe de 10 euros para o público xeral, ofrecendo un desconto do 50% con carné xove. Esta edición volve ter no Concello de Rivadavia o seu principal impulsor e organizador. Oxe, 12 de abril, é o Día Internacional dos Vos Espaciais Tripulados. O 12 de abril de 1961 produciuse o primeiro viase tripulado polo ser humano, que foi protagonizado polo ruso Yuri Gagarin. No 2011, a Asamblea Xeral da ONU declarou esta data como comezo da era espacial. O objetivo deste día é reafirmar que a ciencia e a tecnoloxía espacial contribúen de maneira importante a alcanzar o desenvolvemento sostible, aumentar o benestar dos povos e dos estados e asegurar que se vexe a cumplir cumplida a su aspiración de reservar o espacio ultraterrestre para fins pacíficos. En los deportes, Suarenteiro lidera a atagua de ascenso a Segunda División gracias a victoria de esta fin de semana, un a 0 frente Polvorín. O prosegue o seu camiño cara ao ascenso. Esta fin de semana enfrontouse o Lugo B. Polvorín gañando un cero no campo do Espiñedo e poñéndose como a líder da tabua de ascenso con 53 puntos. O partido decidiuse por detalles. Un balón despexado polo porteiro lucense cae unha área dos visitantes en un duelo entre Vidal e Marcos. O árbitro decretou un penalti moi discutido. Renan converteu no dende os 11 metros no tanto definitivo do partido no minuto 44. O consunto lucense seguiu no intentando no minuto 93. Marcos realizou un disparo dende fora da área que cunha espectacular parada do porteiro local evitou o tanto do empate. Piñor acolleu onte o cuarto campeonato do Trofeo Enduro da Liga da Moto, o primeiro da era post covid A Liga Café Candelas de Enduro da Liga Calega da Moto de Campo celebrou esta fin de semana a cuarta edición da Proba Enduro Piñor, unha competición xa xentada no calendario a pesar dos seus poucos anos de vida. No 2019 e 2020 perfilouse como a máis numerosa de Galicia en canto a número de participantes. Este ano repetiu o mesmo formato, con preto de 100 inscritos e sendo a primeira competición dende febreiro do ano pasado en Galicia. Si, sí, é o cuarto ano que celebramos o Enduro en Piñor, a verdade que foi complicado para poderlo celebrar este ano debido á restriccións que había, pero ao final conseguimos. A última semana foi a que... onde podemos saber seguro se se podía facer ou non. Sí, sí, a organización puxo todos os carteles ca súas restriccións que, na, que non podía haber acceso público ás zonas comunes e no resto do, do circuito sí que pode haber público con as bueno, medidas que hai que tomar, mascarilla, en grupos da sé, non pode haber máis xente pero en principio está todo controlado. Maña martes teremos unha xornada completamente anubrada no Carballiño con ceos cubertos e con precipitacións que serán máis intensas pola tarde. As temperaturas máximas manteránse nos 18 graus, pero as mínimas subirán considerablemente ata os 8 graus de temperatura. En Rivadavia tamén teremos maña martes unha xornada protagonizada polas precipitacións e os teos cobertos. Temperaturas máximas que máis ou menos se manterán en tornos 20 graus, pero mínimas que tamén van a subir bastante ata os 9 graus de temperatura volven as precipitacións, pero parece polo de agora que estánse trasladándose e adiantándose, así non teremos precipitacións esta fin de semana. Vamos a ver, se continúa así a predición meteorolóxica nos vindeiros días. Agora rematamos a este programa informativo, e lles con María Muleiro, co seu programa de entrevistas a cotío Lembren que hoxe vai a estar con nosco Eladio Fernández Zoboceiro, de Compromiso por Galicia, por Punxín. Descansen, coídense moito, segan estando informados na nosa A nosa página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook e volvemos mañá.